Conoces a este mozo que da voz aos deportes na televisión galega e unha das caras visibles desta protesta de defenda galega. Como valoras esta movilización? Histórica, histórica porque son dúas empresas, dúas empresas públicas as que coinciden na protesta, CRTVG, CRTV, e histórica tamén porque por fin pois damos o paso que necesitábamos, non? Facelo público, facelo máis visible con esta marcha desde San Marcos ata Praterías. Agardemos que a convocatoria surta efectos, que veña moita xente, faltan poucos minutos e o ambiente estáse animando. En estas dúas horas, pois nada, a pasear polas rúas de Santiago e a levar as nosas reivindicacións ata o mesmo corazón da capital de Galicia. Mira, non é a primeira vez que hai protestas na CRTVG. Vos protagonizabades un telexornal alternativo no 2011. Na Praza do Toural, sí. Que diferencia ves dende aquela ata agora? Agora, quizáis, hai máis concienciación, hai máis movilización. Aquela vez era sair á rúa para protestar pola actual lei de medios públicos galegos que finalmente foi aprobada e que o persoal, os profesionais da CRTVG protestamos e combatimos desde o primeiro momento. Non nos gusta nada esa lei. Agora pedimos o seu cumprimento íntegro porque precisamente os puntos que non se cumpren da lei son os que máis benefician o labor profesional de todos nós, non? Queremos que se cumpra íntegramente porque necesitamos que se poñan en marcha os mecanismos que agora mesmo non temos e que consideramos fundamentais para desenvolver o noso labor. Afonso Hermida, unha última cousa, unha mensaxe para as cidadás galegos. Que confíen en nós, que sigan confiando primeiro nos medios públicos, porque evidentemente, aínda que nos protestemos, os medios seguen cumprindo o seu labor. É fundamental ter uns medios públicos poderosos, é fundamental ter uns medios públicos cribles e, sobre todo, que sexan os seus profesionais os que collan a renda de todos eles e os que decidan con criterios profesionais como deben de desenvolver o seu labor. Moitas grazas. Grazas a vos, grazas a ti por todo o labor que estás facendo. Grazas.